Ola, vamos a hinchar o globo con, bueno, vai ser un proceso químico que precisamos de bicarbonato sódico e de vinagre. E despois destes materiais que a botella de plástico. Primeiro temos que facer un cucurucho con medio folio. Bueno, agora xa teño aquí feito. Entonces, temos que poñer o globo aquí. Así ben posto. E agora vamos botar o bicarbonato. Botamos unha cucharada e se escapou o globo. E con dúas chega. Agora temos que botar vinagre dentro da botella. Más ou menos temos, ainda ten que botar un pouco máis. Por aquí. Entón, agora collemos o globo e poñémolo así, aquí. Ben. E o globo empeza a echar. E, bueno, como vedes é un proceso químico que ao xuntar ou mezclarse o bicarbonato sódico co vinagre, pois fai que expulse os gases e se hincha o globo.